Hai aí nos comentarios unha interacción súper interesante, onde Mario fala da necesidade da formación, si, para que academos, eh, pois melloras sociais, e daquela veñen e dinlle, que apelar á información é tamén un pouco apelar a esa acción individual e tal. E veume que eu nun vídeo hai unhas semanas lin algo que está nun libro de Galeano e vouno coller aquí sobre realismo capitalista, vale, daquela. Fala do emprego e fala, transcribe o que un executivo, un grande executivo de Chrysler, di en Bos Aires no ano 93, anos 90, si? Fala do problema do desemprego e fala do tema da formación. E hai un momento no que di: "Cuando se habla de mejorar el nivel educativo de la población como solución al problema del desempleo, siempre digo que me preocupa el recuerdo de lo que pasó en Alemania. Allí se publicitó la educación como remedio a la desocupación y el resultado fue la frustración de cientos de miles de profesionales, que fueron empujados al socialismo y a la rebelión. Me cuesta decirlo, pero me pregunto si no sería mejor que los desocupados actúen con lucidez y se vayan a buscar trabajo directamente a McDonald's". Bueno, o McDonald's tamén usei o outro día, unha cousa que se usa moito, pero bueno, hoxe en día o McDonald's tamén só ofrece contratos a tempo parcial, ou sexa que xa nin iso nos queda. Pero sí que me parece superimportante e quería ir ao marxismo que nestes días detrás lía no Twitter que estaban aí, porque Marx dixo. En Galicia temos unha forma de identificar os tipos de traballo a través das conserveiras, que é algo que romantizamos moito e que ademais eu como muller é un traballo que sempre foi feminino, non? O traballo na esencia, como nos diría Marx, é aquela forza, aquela actividade que cubre unha necesidade, conserveira. As mulleres que salgaban o peixe ou que o secaban para a casa e vendían o excedente na feira, responderían a aquilo que Marx chamou traballo na forma máis esencial. Chega a conserveira e estas mulleres van traballar á conserveira. E aquí estáselles pagando polo seu tempo. O tempo que adican a ese traballo produce a plusvalía para a empresa. É unha forma sinxela, vale? Podemos dicir marxismo para crianzas, vale? Entender que hai unha forma de traballo esencial que é humana, que é para a supervivencia, e logo está aquela que xera unha plusvalía. E aquí xa estamos traballando para a superestructura. Unha forma fácil de velo. Cando el di, aquí falan, a necesidade de formación, pero eu digo como iso efectivamente causa frustración. Se non se traduce en que eu agora formeime e teño un traballo estable, onde gano un diñeiro que me permite ter vivenda, mantela, sostela e tamén as necesidades, vamos dicir, inventadas, pero que ao final son necesidades porque vivo nunha sociedade. Pois mira, ter un smartphone, si, ter
4 gabáns, porque non quero ter un. Pois o sistema capitalista, eu xa sei que non preciso 4 gabáns, pero quero telos. Logo é unha necesidade para vivir como o resto da poboación. Aí nace unha frustración. Eu desde a experiencia propia. Lembro unha vez que arranquei moi ben o ano e comezaba abril e reunímonos para ver o primeiro trimestre e eu metera á compañía case medio millón de euros. E hostia, era como, buah, eres unha crack. Buah, Patiño é, buah, unha crack. Tremenda executiva. Pero eu pasei varios días e despois fixen a evasión, porque eu na vida quixen ser normal e ter os códigos eses, pero non me saiu. Pasei varios días pensando, hostia, movín case medio millón de euros. Eu cobro unha merda. Eu estou todo o día pendente, chamadas, tiña fax na casa, pero era de outros tempos, non? Aínda chego á miña casa, coloco ali para que se envíe o fax, preparo un orzamento para mañá, é dicir, todo ese tempo que eu adico é a miña vida, movo case medio millón de euros. Si hai un sistema de comisións, de rápeles e tal, si eu gano moito, pero gano unha merda. O sexa, que está pasando? E hai pensamentos random de pacotilla que eu tiven toda a vida de que son os cartos? Que son os cartos? Se eu estou movendo aquí medio millón, a ver, eu ganaba moi ben, tiña un coche de empresa, viaxaba un par de veces no ano e todo o que ti queiras, pero era merda igual. Joste, van 3 meses. Eu se sigo así, anda cabe o ano. Hostia, entendemos? Eu, cando tomo a decisión de que non quero participar diso, non é unha cousa así moi contracapitalista, pero moi esencial tamén, non? Moi humana, pero eu hoxe, por exemplo, na situación actual, se eu volvese a ese tipo de traballos, non se están pagando igual. Pensemos no que xa dixen onte. Desde 2008 non se revalorizaron os salarios á continencia de como cambiou o mundo. Daquela, claro que hai unha frustración. Iso tamén é un motivo polo que eu no 2019, 20, que despois xa veu a pandemia e pasaron moitas cousas, non? E tiña a sensación de non quero estar movendo estas cantidades asquerosas, noxentas de diñeiro, creando unha plusvalía para esta empresa que me di somos unha familia, eres, sempre lembro, eres nuestro fichaje estrella, de rascala. No, onde está isto? E nace tamén desa frustración. Eu sei que son unha tipa superválida, supercapaz, mais non volve cara a min, e aínda encima vexo un mundo que cada vez está peor, que me parece moi interesante isto que nomean, porque nos dá moito para falar, e aquí podemos volver ao ensino. A min tamén me venderon, que se eu sabía, que se eu me formaba, eu non fun á universidade, pero funme formando, fun aprendendo, son unha tipa preparada, capaz. Para que? Aquí, non? Cando esta persoa di, non? Usar o sentido común e ir traballar ao McDonald's. Eu tamén atopei que era de sentido común coller un traballo que fose suficiente para vivir. E que o conecto tamén co doxe. Alguén me escribía e di, eres unha tía superintelixente, pero eu non creo na intelixencia e na preparación. Se foramos ao ensino, eu diría,
por exemplo, que lle falta á FP? Hoxe que están loitando os profesores. O que lle falta á FP é un discurso social digno da profesión. E cando moita xente moi académica, moi preparada, menciona a Marx, o que lle falta, por exemplo, á FP é que toda esa xente tan preparada que menciona a Marx interiorice, que aquela señora de Muxía que secaba o peixe, iso é o traballo esencial. E que o estar moi preparados e moito non sei que, para traballar na conserveira, iso é producir, colaborar á plusvalía, colaborar ao capitalismo. O capitalismo non é malo, pero temos que falar del dunha forma potente. A FP faltalle un discurso que nos diga a importancia da profesión, a importancia do proletariado no sentido marxista. Sí? As persoas que producen algo que se cambia por diñeiro. E aquí volvo, o ensino é algo moito máis abstracto e as persoas que están aí viven nalgo intanxible e eu ás veces creo que hai profesorado asesorando, por exemplo, para a FP desde un discurso que non fala, por exemplo, da importancia da forza de traballo, do proletariado. E que, entre outras cousas, non cren que o proletariado deba ter un salario pois que non se distinja tanto do seu, por exemplo. Porque son as persoas que parten do traballo máis esencial, así máis fácil de encontrar ao ler a Marx, e entran á superestructura a producir plusvalía. Eu non sei se se entende. Socialmente falamos de educación e formación, pero aquí temos algo no que pensar. Formarte para ser electricista é tan importante como formarte para ser o enxeñeiro, sí, que deseñou non esa instalación. E ti, cando vas alí, pasar a fibra óptica, non podes estar tan lonxe do enxeñeiro, por exemplo. Cousas así, de marxismo, que habería que falar. Que nos falan bastante. Bueno, eu non sei se se entendiu. Eu enténdome ben. E creo que hai moita xente que me ve e que me entende.